chiste e vimos aquí a facer coñas e la troca. Non veño aquí a darlle a levarlle a contraria porque a presente o goberno estou persoalmente en contra da creación de colexios profesionais, porque creo que usurpan funcións que corresponden á administración e aos sindicatos. Esa é a miña posición política. É a miña posición política e non ten nada que ver con neoliberalismo, ten moito que ver co papel dos sindicatos que vostedes se empeñan en acabar con eles. E o que me chama a atención é a posición da oposición que permiten que se siga creando colexios profesionais que usurpan as labores e as funcións que legalmente corresponden aos sindicatos e que simplemente crean barreiras corporativas que despois son, e dentro da sanidade, un dos maiores problemas laborais do mundo sanitario. Por lo tanto, lamento moitísimo que a oposición, en base a que se presenta polos profesionais o interese, lle dea para diante. Para min, a responsabilidade non é quedar ben cos profesionais que solicitan a creación do colexio, sino ser responsable co que di a propia lei. E a propia lei di que hai que demostrar o interese público concorrente na creación do colexio, algo que non queda demostrado. E non queda demostrado non porque o diga eu, non queda demostrado porque, por exemplo, di Consellería de Sanidade, non dice o interese xeral manifestase na relación existente entre a alimentación, a saúde e a prevención da enfermedade. Se hai algo que diga menos, prácticamente imposible, porque a relación entre alimentación, saúde e prevención da enfermedade, podemos decir a relación entre o deporte, a saúde e a prevención da enfermedade, a relación entre a educación, a saúde e a prevención da enfermedade, e colexiamos a todo o mundo. Por lo tanto, non hai, hai unha disculpa porque vostedes teñen interese en crear colexios que usurpen funcións dos sindicatos e que lle quiten as castañas do lume naquelas funcións e competencias que a administración non quere asumir e que lle vai a dar os colexios. Pero ademais tamén temos o informe do Consello de Competencia que fala de hipotéticos intereses públicos e os vai desmontando un a un. Existencia de titulación académica e di o Consello da Competencia, asistencia ou non dunha determinada titulación académica e independente da creación dun colexio profesional. Carácter reservado da profesión tamén o contesta e di a regulación dunha profesión polo goberno do Estado non justifica a creación dun colexio profesional. Recoñecemento de dietistas e nutricionistas como profesionais sanitarios, di a inclusión de dietistas e nutricionistas no mencionado texto legal non ten consecuencia ninguna de cara a hipotética creación dun colexio profesional. Vinculación a saúde e di estimamos que a creación dun colexio de dietistas e nutricionistas non é proporcional ao obxectivo de protección da saúde das persoas. O recoñecemento da saúde como de interese público non significa que estea justificada calquera normativa pública. É dicir, non hai ni unha justificación. O Consello da Competencia desmontou unha por unha todas as razóns que deron para demostrar o interese público da creación deste colexio. O mesmo que fai o CES, que di, o CES considera que non se justifica a motivación nun interese xeral preponderante para a creación do colexio, tendo en conta os seguintes motivos. Existencia ou non dunha determinada titulación académica, xa quedou demostrado, non influye para nada para crear un colexio ou non. Non é título habilitante para a creación dun colexio profesional, por canto o recoñecemento por esta lei se efectúa os únicos efectos deste sin presuicio dispostos normas de colexiación. Que a regulación dunha profesión como sanitaria non significa a creación do colexio. Que a regulación da titulación profesional que se dedica a actividades de dietistas nutricionistas non garante ningún interés público. Por lo tanto, si hai, dende logo, en todo isto, unha razón política para crear este colexio, pero tamén hai razóns políticas para oporse á razón deste colexio. E eu sigo mantendo a miña oposición á creación dun novo colexio profesional e lamento o posicionamento desta Cámara. Non queda ben con quen o propón e non asumir realmente o que di a lei que demostrar o interese de, público deste proxecto. Nada máis. Moitas grazas.